tal? Bienvenidos de nuevo. Saben que ahora abrimos los teléfonos. Ustedes pueden llamar al 981 36 99 13 y entrar a opinar o preguntar sobre lo que estamos comentando aquí en esta mesa. Lo habíamos dejado en la intervención de Gumersindo Galego, el portavoz del Partido Popular. ¿Cuáles son los aspectos que no comparte su partido? Vamos a ver, vamos a empezar polo final, polo que se falaba aquí da inversión, por exemplo, en proxectos como pode ser o abastecemento e a Magalofes e o abastecemento e saneamento de San Marcos. O Partido Popular non se opón a que se pida un crédito para atender de forma finalista a determinadas obras. Iso non. O que pasa é que o que sí que se opón é que, en xeral, como en este caso, que nosotros solicitamos cal era o capítulo de inversión desglosado e se nos facilitou, non creemos que se vaya a desenrolar 39 obras que nos pasaron desglosadas aquí e precisamente se vayan a poder executar durante o exercicio que temos agora do ano 2010 e que esos 348.000 euros non se destinen precisamente para o que van pedir, que era para o capítulo de inversión. Eso é unha teima que ten o Partido Popular. E por outro lado, eu quero recordar ao señor Rodríguez Carballeira, porque parece que non ten unha memoria recente, que o Partido Popular non saleu á prensa a decir que rexeitaba os orzamentos. O primeiro en salir á prensa a decir que rexeitaba os orzamentos foi o Bloque Nacionalista Galego, que o lunes os calificou, na prensa do lunes, os calificou de escuálidos. Eso foi así, eso foi así. Nosotros, cando se nos entrega o orzamento, porque nosotros xa non nos parecen formas de entregar o orzamento como se fixo. Se nos dixo, poden pasar por rexistro a recoller as fotocopias dos orzamentos, do proxecto de presupostos. Nosotros si pasamos o sábado pola mañá a recoller esa proposta de orzamentos, pero que o lunes ás 12 da mañá, o grupo de goberno do Partido Socialista xa se estaba presentando á prensa, porque parece ser que é o que máis interesa, levar os orzamentos á prensa, cando o lóxico e o razonable sería que ou ben o señor alcalde ou ben o señor concelleiro reunira aos portavoces ou aos que están na comisión de Facenda para expoñerlle e para explicarlle os presupostos e non que os colléramos así directamente de rexistro e alá tamañes. Ben, pois o Partido Popular non rexeitou desde un principio, porque recordará o señor Rodríguez Carballeira que lle dixemos nosotros que nos veíamos que determinadas partidas se había recollido o que nosotros habíamos manifestado respecto do proxecto de presupostos do ano 2009, que era a reducción por licencia de obra, que lóxicamente aquilo xa era unha locura, porque no mes de outubro, cando nos presentaron outro proxecto, creo que os ingresos por licencia de obra poñían 600.000 euros, non? Entonces, xa vemos que agora pasamos de 700.000 a 180.000. As cousas entran xa dentro do razonable. Por outro lado, no presuposto tampouco iba o tema dos cargos de confianza, que os cargos de confianza foron suprimidos. Tampouco iba a partida do auditorio que nosotros non contemplábamos en estes momentos de crisis. Entonces, dixémoslle, pois sí, tocante a esos puntos, a reducción nos ingresos do Estado, participación dos ingresos do Estado, tocante esos puntos, nos parecía lógico, e así era. E lle dixemos que o principal escollo precisamente que íbamos a ver era ese do préstamo. Pero lle pedimos que nos facilitara deuda do Concello e o que era o detalle de inversións, non? Bien, pois a deuda bancaria e o detalle de inversións se nos facilitou, pero a deuda con proveedores non se nos facilitou. E a deuda con proveedores se nos acaba de facilitar hoxe, 25 de marzo. Hoxe, día do debate, se nos acaba de entregar a deuda con proveedores, onde efectivamente comprobamos, como dixo o portavoz do BNG, que estamos falando de 953.000 euros. Isto era o que nos preocupaba a nosotros, porque nosotros incluso creemos que hai máis que isto. Aquí está, bueno, en fin, hai máis. E isto era o que nos preocupaba, e isto era o que queríamos ter. Por tanto, como vamos a apoiar uns presupostos? Como vamos a sentarnos a discutir uns presupostos se nos acaban de dar os papeles hoxe? Eso non pode ser, eso non pode ser. E, por tanto, estas cousas hai que recordalas e recordalas moi claramente, non? E tocante a eso que se decía de solicitar un préstamo para un fin determinado, nosotros aí non nos íbamos a opoñer. Se o préstamo se solicita para precisamente esos dous proxectos de abastecemento e de saneamento de Magalofes e San Marcos, perfecto. Pero que nin siquiera eso é así, porque pode dicir o representante do bloco que queira, pero eu, hoxe mesmo me contestou o Concello, porque así o solicitei, que non hai nada firmado ca Xunta, nin había nada firmado ca Xunta. E, por tanto, agora que proxecto vamos a reclamar ali? O proxecto sí que está ali, pero ese proxecto nunca foi orzamentado, e, por tanto, nunca houve un convenio, e máis estuveron a Xunta do Bipartito gobernando durante 3 anos, e nunca houve un compromiso para facer frente a esos proxectos. E, aparte deso, di o señor alcalde que xa ten todo na Xunta e xa ten ben, e iso tamén é mentira, porque eu mesmo solicitei que se me facilitaran os contratos de compraventa
das parcelas onde van a ir os depósitos e máis da parcela onde vai ir o bombeo. E non os hai, e non están. Entonces, non saquemos os pés fora do texto con determinadas cousas. Os proxectos, lóxicamente, están aí. E para apoiar un proxecto dese tipo, desde logo, poden contar co Partido Popular e se hai que pedir un crédito, se pide un crédito. Ahora, para difuminalo de forma que non se vai a saber como en 39 obras que levamos 3 anos de goberno e non se executou unha obra dos planes provinciales e que agora se nos diga que en este ano que nos queda vai a romper fe en obras e executarse 39 obras e que para eso necesitan o préstamo, pois non o creemos, sinceramente non o creemos. E será unha cuestión de convicción, pero eu non o creo, non? Por outro lado, creo que nosotros tamén dixemos que había un capítulo no gasto de personal que é o técnico da Administración Xeral que se vai a contratar agora, que é un funcionario do Grupo A, que vai a costarlle ao Concello do orden de 60.000 euros anuales e que non creemos necesario en este momento para o Concello. Xa o dixemos e o manifestamos así. Por qué? Porque, como ben di o señor Rodríguez Carballeira, a solicitud de licencias de obras caeu en picado. E, por tanto, hai que valerse cos servicios que temos dentro do Concello e non contratar. Porque nosotros tamén, un dos capítulos ao que lle poñíamos un dos gastos aos que lle poñíamos bastante obxección era precisamente a esa botar para fora determinadas cousas, como por exemplo podía ser o asesoramento xurídico ou como podía ser as empresas de limpeza. E iso, contratalo a empresas privadas, cando se poden optimizar os servicios que hai no Concello. Por tanto, nosotros creemos que en época de crisis tampouco hai por que endeudar o Concello así porque sí, porque o haxa que endeudar. Cando houve que pedir un préstamo, pois precisamente nos presupostos do ano 2008 para atender a EDAR, bueno, nosotros dixemos, mire, nosotros non llevamos a votar os presupostos, pero nos parece ben que pidan ese préstamo. É lógico, o Concello non pode afrontalo, pero así de forma difuminada, non. Entonces, ese é o escollo fundamental que nosotros vemos. E se falaba que o plan de urbanismo vai a ser pois un instrumento dinamizador do que pode ser a promoción económica, en fin, xa, pero nosotros non nos estábamos referindo a eso xa sabemos que está contratado, que se vai a facer, pero estamos falando que bote de largo, porque vamos para 32 meses, me parece que son, non? E entón, falaba de medidas concretas agora, de promoción e captación de empresas, era o que me refería, non a ese tipo de inversións. E, por tanto, este presuposto hai que axustalo e facer frente a este gasto descontrolado que houve. E iso é, sí, isto é realidade, o sea, non nos estamos inventando nada. E que o Concello se pode endeudar máis porque ten un 36% hasta o 110%. Bueno, pois mire, pois sí, lle permitirá a lei, pero unha persona sensata na súa casa non facería eso. En época de crisis, ao contrario, trataría de reducir gasto e endeudarse o menos posible. Por qué? Porque ao mellor non vai a poder facer frente despois ás mensualidades dese préstamo. E o que lle vai a pasar ao Concello, en anos sucesivos, que van a vir anos moi malos, vai a ser que vai haber problemas para atender ao gasto corrente. E iso, incluso, moito motivado precisamente polas actuacións do Plan E, que incrementaron os gastos dos concellos, incrementan o gasto corrente porque hai que facer as tareas de mantenimento, e, por outro lado, resulta que o Estado nos ingresa menos cartos en participación en tributos do Estado. Por tanto, creo que hai que ser moito máis austeros que outros anos aínda. E iso non é catastrofismo, iso é pura realidade. Bueno, les voy a dejar intervenir una vez más a cada uno antes de las conclusiones finales. Le voy a dejar contestar a todo lo que se ha dicho. Sí, eu creo que estamos eludindo o debate en torno ao documento que presentou o goberno municipal e eu creo que o portavoz do PP precisamente non ten unha posición. É dicir, a mí me gusta a seriedade das cousas das persoas e non decir en privado nin en público cousas diferentes. É dicir, o documento foi presentado aos grupos e se entregou, é certo, por registro o 31 de xaneiro e logo houve xa unha primeira conversa con todos os grupos. E de todos os grupos, o único que explicitou a súa negativa, e era unha negativa política, foi o Partido Popular, e o dixo na reunión. Estaba eu presente, e non o negarás. É dicir, era unha situación a priorística, decir no, porque teño unha consigna de decir no. E se pode ver porque mezcla ora cousas sin sentido nin sabe o que di. En todo caso, quería responder a algunhas cousas. Sí, brevemente, por favor, sí, porque si non por hemos exemplo, avanzado. Polo, o goberno actual, e vos estades no goberno actual, terminou o tema das operacións de tesorería en Fene, que desde facía máis de 15 anos, cando vos gobernábades, con maioría absoluta,